por asistir telemáticamente nesta conversa sobre a loita do Sáhara Occidental. Este encontro enmárcase dentro do ciclo de diálogos dende a periferia que organiza a Fundación Galiza Sempre e na edición de hoxe en conxunto con Galiza Nova. Antes de comezar, queremos agradecer a participación por parte do activista e refugiado político saharaui, Hassanna Aalia. Boa noite. Muy buenas noches. Da nosa deputada do BNG no Parlamento Galego, Monse Prado. Moi boa noite. Hola, moi boa noite. Lembrar tamén a todas as persoas que nos estades vendo que podedes facer as preguntas que consideredes a través dos comentarios e que estas poderán ser respondidas ao finalizar as intervencións iniciais. A posición internacionalista de Galiza Nova e do BNG fai que, en solidariedade, defendamos con toda a nosa forza o dereito á autodeterminación de todos os povos do mundo. Non podía ser de outro xeito co pobo saharaui, que leva tantísimos anos loitando para poder vivir pacificamente e con plena liberdade de decidiren sobre as súas vidas e o seu territorio. Por desgraza, nos últimos meses viuse agravado o seu conflito coa violación por parte de Marrocos do acordo de alto ao fogo ao enviar forzas militares a Guerguerat, onde se atopaban civiles saharauis manifestándose. Logo de que Marrocos tentara despexar pola forza a cidadáns saharauis exercendo o seu dereito á manifestación en defensa dos seus recursos naturais, o exército da República do Sáhara actuou para protexer o seu territorio e a súa xente. Esta escalada no conflito desencadeou na declaración de guerra que vimos hai pouco nos xornais e unha declaración pola que se abre unha nova e difícil etapa na historia do pobo saharaui. Esta situación e a nosa defensa polo dereito á libre autodeterminación dos povos lévanos a facer este diálogo dende a periferia, co que pretendemos aportar información e coñecementos sobre a causa aos galegos e galegas. Sen máis, deixovos en primeiro lugar con Monse Prado, deputada do BNG no Parlamento Galego. Cando queiras, Monse. Hola, pois moi boa noite. Eu primeiro tamén quero agradecer a Fundación Galiza Sempre e a Galiza Nova que organicedes en xeral estas charlas, non?, que nos axudan a ir tendo unha composición un pouco máis demorada de cal é a situación a nivel internacional e de cuestións que a veces nos parecen moi, moi lonxanas e que é bon que teñamos un cotexo de posicións máis alá que transmite os medios de comunicación ao uso, non? E logo, pois tamén é un placer compartir esta charla con Hassanna, co que me une pois unha profunda amizade, non? E considero que é moi importante facer charlas como esta, onde os traíamos a actualidade o que está acontecendo neste momento no Sáhara, non? Porque é como o conflito do Sáhara é un deses conflitos moitas veces denominado de baixa intensidade e que en moitas ocasións é un gran descoñecido para a maioría da poboación, a pesar de saber da existencia do Sáhara, de programas como Vacacións en Paz, que acollen aquí nenos, logo hai moito descoñecemento a respecto da situación política do Sáhara, non? Bueno, e eu quero empezar por decir que a loita do pobo saharaui pola súa autodeterminación é a causa das persoas que defendemos o dereito da autodeterminación dos povos, non? E, polo tanto, é a causa do nacionalismo galego. E eu quero tamén, antes de máis, trasladarlle, diante da situación grave na que están vivindo, efectivamente, cunha situación de guerra, de rotura do alto ao fogo, pois reafirmar o compromiso do BNG coa loita do pobo saharaui, ca súa causa, e co seu lexítimo representante, que é o Fronte Polisario, non? E tamén quero dicir que con esta charla o BNG tamén quere tomar partido, non? Porque en situacións como que está vivindo o pobo saharaui creemos que non valen as equidistancias, nin comunicados, como moitos dos que estamos vendo en este momento, de facer un chamamento a que as partes acorden, porque creemos que en esa equidistancia é un xeito de tomar partido, pero a favor do ocupante, non? E creemos que hai que mollarse e que hai que manifestar con claridade as posicións, non? Efectivamente, o 13 de novembro, Marrocos irrumpe na zona baixo control do Polisario a través do, Do muro da vergoña, hai que chamarlle muro da vergoña, porque tamén é un gran descoñecida a existencia de un muro de 2.700 quilómetros, non? Unha auténtica barbaridade, construído ilegalmente, con a anuencia da comunidade internacional. Pois Marrocos irrumpe por o chamada fenda do Guerguerat para intentar facer que unha movilización de civis saharauis nesta zona, que é unha zona, insisto, de tránsito ilegalmente aberta por Marrocos no muro, que os acordos de paz do ano 1991 establecían que no muro non se podía abrir, o sea, ningún tipo de fenda para pasar por outro lado, abren unha carretera e están usando ilegalmente este paso para fundamentalmente transportar produtos propiedade do povo saharaui hacia o Sahel, non? Diante desta incursión por parte das Forzas Armadas marroquíes, o Frente Polisario non lle queda outra que responder a esta acción militar, defender a súa poboación e dá por roto o alto o fogo, insisto, decretado no ano 1991. 45 anos de ocupación ilexítima do Sáhara Occidental por parte de Marrocos e cada certo tempo prodúcese unha serie de conflitos que traen á actualidade a situación do Sáhara, non? E tendo con nos a Hassana, hai que mencionar que xusto hai 10 anos producíase outro conflito que tamén puxo moi de relevancia a situación no Sáhara Occidental, en este caso nos territorios ocupados, que foi o campamento de Imisic, onde ali 20.000 persoas levantaron as súas jaimas tamén nun auténtico grito de cara á comunidade internacional para que volveran os ollos hacia a situación de ocupación ilexítima do Sáhara, non? Insisto que esta acción militar por parte de Marrocos nun intento de aplastar máis outra movilización do povo saharaui, que non pretendían outra cuestión que exixir a celebración do referéndum de autodeterminación prometido neses acordos de paz do ano 1991, a que o Frente Polisario accedeu a cambio de que se celebrara ese referéndum de autodeterminación e, polo tanto, o povo saharaui pudera decidir libremente o seu futuro, decidir libremente que sistema quería, si quere ser libre para vivir no seu territorio e disfrutar dos seus recursos, e que vemos como 45 anos despois da ocupación e 29 anos despois deses acordos de paz non houbo absolutamente ningún avance, non? A promesa da comunidade internacional en xeral e da ONU en particular de que ese alto ao fogo iba a servir para celebrar ese referéndum non se deu verificado, non? Encontrámonos, polo tanto, onde un pobo que todas as resolucións internacionais de todas as institucións internacionais, a empezar polas da ONU, lle recoñecen ese dereito á autodeterminación, que non hai absolutamente ningún acordo, ningún país no mundo que recoñeza que Marrocos ten ningún dereito sobre o Sáhara Occidental e, a pesar de todo isto, encontrámonos con unha situación onde o pobo saharaui está vivindo unha parte en territorios ocupados por Marrocos, nunha situación de violación constante dos dereitos humanos, de violación constante dos seus dereitos políticos, de prohibición de exercer cuestións tan elementais como o dereito a usar o seu idioma ou os seus símbolos, a parte máis importante do pobo saharaui vivindo nos campamentos refuxiados de Tinduf, na Hamada arxelina, unha zona totalmente inhóspita, vivindo da caridade internacional, e outra parte tamén moi importante vivindo no exilio ou na diáspora, non? E vendo como pasa un ano tras outro, onde cada ano hai unhas resolucións, onde a ONU constituye unha misión como a MINURSO para levar a cabo este referéndum e que, insisto, pasan 29 anos e a MINURSO solo se convirte nun elemento de control de fronteiras e prácticamente para permitir a Marrocos facer o que lle dé a gana, pero non para levar a cabo ese prometido referéndum de autodeterminación. E claro, a A pregunta é, diante desta situación, por que se permite por parte da comunidade internacional que se perpetúe e, en concreto, por parte do Estado español, que ten unha responsabilidade moi importante, non? Porque o Sáhara era unha colonia española que no final do franquismo foi entregada por parte do Estado español a Marrocos, non? Por que se permite o mantimento deste status quo e por que diante dunha nova agresión por parte de Marrocos hai de novo o silencio cómplice do goberno español? Digo silencio de novo porque se ven a sumar a todos os silencios cómplices dos anteriores gobernos, foran en versión PP ou en versión PSOE, non? Eu, sinceramente, creo que a primeira contestación a esta pregunta, a primeira resposta, é que as chamadas institucións da comunidade internacional non son máis que unha fina cortina tras a que se agochan os intereses imperialistas, non? Nestas institucións, como é o caso da ONU, potencias como Francia ou Estados Unidos son os máximos valedores de Marrocos. O apoio permanente destas potencias aos intereses da ditadura que representa a monarquía alauí de Marrocos non é por casualidade, non? Entre estas dúas potencias, Francia e Estados Unidos, acaparan o 60% das inversións estranxeiras no Sáhara Occidental ocupado e, polo tanto, o 60% do espolio que se produce cos recursos do Sáhara Occidental, non? E a segunda resposta é que a entrega do Sáhara Occidental a Marrocos é un dos piares nos que se asenta o réximen do 78 no Estado español. É unha peza que xoga un papel moi relevante nos movimentos para asentar a monarquía borbónica, non? Cara ao final do franquismo, Estados Unidos considera a Marrocos unha peza clave, un aliado clave na zona xeoestratégica que significa o Sáhara Occidental, e Marrocos un dos principales aliados que ten Estados Unidos no mundo árabe, e pactan co Estado español que o Estado español entregue a Marrocos o Sáhara Occidental a cambio de que Estados Unidos lle dé respaldo ao Borbón, non? A Juan Carlos I. E, de feito, non é casual que unha das primeiras visitas internacionais que fai o Borbón é a Estados Unidos, onde fan ese recoñecemento da súa figura e, polo tanto, o asentamento dese réxime do 78 e da monarquía, non? Co cal, todos saíron ganando. Estados Unidos, a lealdade de Marrocos, o control xeoestratégico dunha zona fundamental e por outro lado tamén impedir que caíra baixo a órbita da Unión Soviética, non? E tamén, hai que decilo, un golpe ás aspiracións de liberación dos povos coloniais que se estaban dando pola aquela altura, non? E o réxime do 78 pois, consigue o recoñecemento internacional e tamén negocio para as súas élites e, polo tanto, participar do espolio dos recursos do Sáhara Occidental. Eu digo que isto creo que hai que lembralo porque non estamos falando exclusivamente dunha cuestión de dereitos humanos, non estamos falando dunha cuestión de casualidades, non? Si non estamos falando de decisións políticas ao servizo, pois, do imperialismo ao servizo do imperialismo e das élites, en este caso tamén do Estado español, non? Quería facer esta referencia porque pode parecer que isto que acabo de decir é unha cuestión do pasado, non? E que unha cuestión da transición franquista e que logo o papel do Estado español foi mudando, pero nada máis lonxe da realidade, non? O compromiso dese conxunto do réximen do 78 que se mantén intacto. Prácticamente en todos os elementos que levaron a constituir o mantimento dese statu quo está convertido en unha cuestión de Estado no, para os diferentes gobernos do Estado español, nunha cuestión incuestionable e asumido sin problema, como dixen antes, polos diferentes gobernos e en este momento polo autoproclamado goberno máis progresista da historia de España está volvendo a asumir sin problema esta situación, non? E onde vemos que Partido Socialista, como sempre, e na fórmula Podemos, pois igual, máis alá de algún chío para facer algún tipo de lavado de conciencia, non vemos que haxa absolutamente ningunha intención de actuar para garantir o dereito do pobo saharaui a súa soberanía, a que se realice ese referéndum de autodeterminación, a que poida vivir libremente no seu territorio, a que poida vivir dos seus recursos naturais. Non? E outra cuestión relacionada absolutamente con todo isto, preguntábame eu por que se mantén este status quo e non se actúa. Non? E outra das razóns fundamentais é, evidentemente, esa posición xeoestratégica no corredor norte-sur africano e tamén costa interior, non? Que xoga un papel relevante, e outro fundamental é a cantidad de recursos naturais que posee o Sáhara Occidental. E debo permitir que topei, mirando un pouco para preparar esta charla, unha cuestión que decía Galeano no ano 2006, Eduardo Galeano, non?, a respecto precisamente do Sáhara, non? E decía: "Quizáis o pobo do Sáhara é culpable porque nas súas longas costas reside o maior tesouro pesqueiro do Océano Atlántico, porque baixo as inmensidades de area que tan vacías parecen están a maior reserva mundial de fosfatos e quizáis tamén porque hai petróleo, gas, uranio, e aí é onde está a explicación, non?, de por que non se dá solucionado o problema do Sáhara Occidental, que para moitas persoas pode parecerlle que é un problema de un pobo que non ten recursos e que ten que vivir da caridade internacional, pero nada máis lonxe, insisto, desa realidade. Non? Eu quería finalizar esta primeira intervención tamén facendo unha reflexión a respecto de que non son poucas as persoas que se están preguntando continuamente, non? Vémolo nas redes, vémolo pois ca xente que falamos estes días que se preguntan cal é a posibilidade do pobo saharaui de enfrontar con éxito esta nova situación de guerra e de rotura do alto ao fogo, non? E por que esta ruptura neste momento, non? Un pouco no que fun dicindo, desde o meu punto de vista, está a explicación. En estes 29 anos desde o alto ao fogo e o asinar os acordos de paz, Marrocos foi afianzando as súas posicións, o espolio dos recursos naturais do Sáhara Occidental non fixo máis que aumentar, foi levando cantidade de colonos hacia as zonas ocupadas nun intento de deturpar o que sería o censo de cara ao referéndum de autodeterminación, foi asentando as súas posicións a nivel dos apoios a nivel internacional, como decía antes, Francia e Estados Unidos xogan un papel moi relevante e, entre tanto, todo isto foi acontecendo, o pobo saharaui fiouse deses acordos de paz, fiouse dese promesa de realización do referéndum, a aposta clarísima do pobo saharaui por unha saída pacífica a súa situación foi burlada continuamente e vemos como en estes 29 anos a situación, pois, das xentes do Sáhara non foi máis que perder ningún tipo de expectativa, non? É dicir, ver como todas as xeracións que están vindo por detrás ven que non teñen expectativa, que non se poden fiar de que a solución veña da comunidade internacional e Que esa triple situación, campamentos de refugiados, territorios ocupados e diáspora, necesitan unha resposta, non? Eu remato con isto, que quero poñer en valor ao gran labor realizada pola Fronte Polisario, non? No sentido de ser capaces nesta situación tan complicada ter levantado unha auténtica estrutura de Estado, que é a República Árabe Saharaui Democrática, con moitas dificultades, pero conseguir manter esa estrutura de Estado, manter unido a un pobo baixo unha causa común, pero é evidente que unha situación como esta non pode manterse indefinidamente, non? E, polo tanto, é lícito que un pobo, cando non ve saída desde esa perspectiva de comunidade internacional, que busque a opción para conseguir o que é lexítimo e ao que aspiramos todos os povos, que é a poder exercer a soberanía e a poder vivir en paz e libremente no teu territorio, que é basicamente o que aspira o povo saharaui e que, dende logo, compartimos con eles ese anceiro. Moitas grazas, Monse. Antes de seguir, quero lembrarlle ás persoas que nos están vendo, sobre todo as que se acaban de conectar, que poden facer todas as preguntas que queiran nos comentarios e que cando rematen estas primeiras intervencións lles tentaremos dar resposta. Sin máis, doulle a palabra a Hasana, un vello e querido amigo de Galiza Nova, para que siga profundizando esta información. Bueno, en primer lugar, quiero agradecer a la Fundación Galicia Sempre, a Galicia Nova, al BNG por organizar esta conferencia, pero también por el compromiso con nuestra causa, por la solidaridad. Y cuando digo el compromiso, la solidaridad, este compromiso que siempre nos ha acompañado a lo largo de nuestro conflicto, que siempre habéis estado con nosotros y nunca, digamos, habéis cambiado vuestra postura hacia nuestro conflicto, porque en este momento estamos viendo a muchos partidos, a muchas formaciones políticas que han cambiado, digamos, su apoyo al pueblo saharaui. La verdad, en nombre del pueblo saharaui os agradecemos por vuestra solidaridad y también desde aquí a todo el pueblo de Galicia por su compromiso con nuestra causa, porque la semana pasada nos han llegado cientos de personas manifestando, condenando la violación de Marruecos al alto fuego y apoyando a la lucha del pueblo saharaui. Y también quiero mencionar a mi hermana Monse, por todos los viajes, todo el compromiso, toda la lucha que ha llevado con nosotros, tanto desde el Parlamento de Galicia, pero también desde su casa, desde todos los lugares donde ha estado siempre, ha estado con nosotros. El pueblo saharaui nunca y jamás olvida pues vuestro compromiso y vuestra lucha con el pueblo saharaui. La verdad que estamos muy agradecidos y estamos bien seguros que como tenemos, digamos, luchas en comunes y también objetivos que vamos a lograrlo tarde o temprano, es que vivir libremente en nuestro territorio, en nuestras casas y nuestro país. La verdad, desde aquí, muchísimas gracias por todo lo que estáis haciendo. La situación de nuestro conflicto en este momento, la verdad, está muy delicada y complicada, debido a que desde el día 20 de octubre, 21 de octubre, pues un grupo de manifestantes civiles saharauis se manifestaron de manera pacífica, no violenta, en la brecha ilegal que utiliza Marruecos para transportar recursos naturales robados con el apoyo de empresas multinacionales, incluso empresas del Estado español y de otros lugares de Europa. Entonces estos civiles dijeron que basta ya y vamos a cerrar esta brecha ilegal que ha utilizado Marruecos desde el 2001 hasta hace poco. Entonces hubo mucha presión incluso de España y de Naciones Unidas y del MINURSO para que esta brecha puede ser utilizada y estas empresas multinacionales pueden transportar los recursos naturales robados del Sáhara Occidental. Entonces, como hemos visto en las imágenes o los vídeos, en las noticias, como Naciones Unidas Trabajando como policía de tráfico, intentando, digamos, que estos vehículos y estas camiones pueden salir, intentar convencer a los manifestantes. Y los manifestantes saharauis dijeron claramente que seguirán hasta conseguir el paro de robo de nuestros recursos naturales y también para que Naciones Unidas protege a la población saharaui y conseguir lo que es por qué ha entrado Naciones Unidas a nuestro conflicto, es celebrar un referéndum de la autodeterminación desde el 91 que estamos esperando. Entonces, el día 13 de noviembre, los militares saltaron, digamos, el acuerdo del alto el fuego, tirando armamentos contra la población saharaui. Con este acto, pues ha violado el alto fuego y el pueblo saharaui y el Frente Polisario no ha tenido más remedio de defender a sus ciudadanos y defender a nuestra patria y nuestro país. Entonces, desde entonces hemos sido obligados a retomar la lucha armada, pero hemos sido, digamos, obligados por la comunidad internacional, por Naciones Unidas y por España y por otros países a entrar una fase nueva en nuestro conflicto, aunque no ha sido, digamos, vivir la guerra no es algo nuevo para la población saharaui, lo hemos vivido desde el 75 hasta el 91 y el pueblo saharaui nunca y jamás ha querido volver a la guerra porque lo tenemos bien claro: quien benefician de estas guerras son las empresas que fabrican estos armamentos y provocan estas guerras, pero no hemos tenido más remedio porque también el pueblo saharaui y la población saharaui pues ha aguantado mucho esperando la comunidad internacional. Yo creo que muchas personas de todo el Estado español y también desde de Galicia han estado en los campamentos de refugiados y han entrevistado con jóvenes y todos tenían una respuesta, una pregunta sin respuesta: ¿Hasta cuándo vamos a seguir así? ¿Hasta cuándo vamos a seguir esperando a la comunidad internacional, a Naciones Unidas, que se celebre un referéndum de la autodeterminación? Pero sin esta respuesta, por eso el pueblo saharaui pues ha tomado esta decisión, que no es fácil, pero el pueblo saharaui está decidido a seguir y seguirá luchando con toda la fuerza hasta conseguir nuestra independencia y nuestra libertad bajo nuestra bandera y bajo nuestro gobierno, la República Árabe Saharaui Democrática. La verdad, desde que estalló la guerra, el Frente Polisario, nuestro ejército está llevando operaciones a lo largo del muro de la vergüenza y, como comentó mi hermana Monse, que no se habla de este muro de la vergüenza lleno de minas antipersonas fabricadas en muchos países europeos. Incluso desde el Estado español nos llegan minas antipersonas, nos llegan vehículos de doble uso fabricados en el Estado español que está utilizando contra la población saharaui que resiste de manera no violenta. Entonces, estas operaciones están llevando a cabo el Ejército de la Liberación Nacional Saharaui todos los días, nos están llegando imágenes, nos están llegando partes del Ministerio de Defensa, donde cada vez el Ejército de Liberación está consiguiendo victorias para el pueblo saharaui. Y, la verdad, desde que empezó la guerra, miles de jóvenes están dejando sus trabajos y sus viviendas en muchas partes del mundo y están llegando a los campamentos de refugiados y al combate para luchar por nuestro conflicto como voluntarios y para conseguir nuestro derecho. La verdad que es algo histórico lo que estamos viviendo como pueblo y como conflicto y, como he dicho antes, pues la población saharaui y el pueblo saharaui seguirá luchando hasta conseguir la independencia. Y la verdad, desde que estalló la guerra, la situación en las zonas ocupadas ha aumentado, digamos, la represión contra los civiles saharauis, contra los activistas. Nos están llegando imágenes como maltratan, torturan, detienen a cientos de personas en las ciudades donde entran de manera ilegal en las casas, torturando a los padres delante de los hijos o torturando a los hijos delante de los padres. Y que nadie digamos, de la comunidad internacional ni los medios de comunicación internacionales hablan de estas graves violaciones de derechos humanos que está cometiendo Marruecos contra la población saharaui. Y como saben que hemos vivido la Primera Guerra, hemos vivido lo que es el genocidio y la población saharaui en las zonas ocupadas están muy preocupados porque podemos vivir otra vez un genocidio donde asesinaron y donde pueden asesinar a miles y miles de saharauis que están luchando de manera pacífica en las ciudades ocupadas. Todas las ciudades ocupadas, Laayoune, Smara, Bojador y Dakhla, están tomadas por los militares y también por paramilitares, donde, digamos, no pueden acceder ni observadores internacionales, ni periodistas, ni tampoco saharauis pueden salir de una ciudad a otra. Y la verdad que estamos en una situación de mucha preocupación y también la población saharaui que está viviendo en las zonas están preocupados por lo que puede pasar estos días en las ciudades ocupadas. Estamos llevando campañas también para que las personas y todo el mundo sepa lo que está llevando a cabo Marruecos, pero también estamos encontrando con mucho apoyo de algunos países como España que nos está llegando, que está financiando y está apoyando a la ocupación marroquí, está apoyando a los torturadores y hace poco están llegando vehículos de doble uso que están utilizadas, están regaladas por España y están utilizadas contra los manifestantes saharauis. La población saharaui, y especialmente, digamos, en las zonas ocupadas, están viviendo terror por todas las políticas que lleva el ocupante marroquí con la población saharaui. Hoy en día los presos políticos no llegan noticias de sus familiares que están bajo torturas y malos tratos constante por los funcionarios de los cárceles marroquíes, pero también por los presos comunes que están empujados, apoyados por los funcionarios. Entonces, estamos ante una situación preocupante, como he dicho antes, y complicada. Entonces, desde aquí también pedimos apoyo para romper este bloqueo informativo que ejerce el ocupante marroquí con la ayuda de muchos países y también medios de comunicación que están apoyando la postura marroquí y también para llevar a cabo, pues, campañas de denuncias de todas estas graves violaciones de derechos humanos que comete Marruecos contra la población. Y, como saben, pues España es la potencia administradora del Sáhara Occidental ante el derecho internacional. Pero lo que pedimos nosotros como saharauis y como población saharaui al gobierno de España, que no nos hagan daño. No queremos su apoyo, pero que no nos haga daño y no apoya al ocupante marroquí. No queremos el apoyo del gobierno español. Lo tenemos bien claro, que todos los colores que han pasado por la historia y los que van a pasar siempre van a apoyar al opresor, siempre van a apoyar al ocupante que está violando todos los derechos básicos de la población saharaui, incluso el derecho a la determinación. Y como hemos visto en esos últimos días, pues la vergonzosa, digamos, postura de este gobierno que pensábamos que va a ser una postura, digamos, más hacia el derecho internacional, pero vemos que están más apoyando a Marruecos para no perder los intereses económicos y para no perder, digamos, a toda esta flota española que está robando constante nuestros recursos naturales, la pesca y el fosfato, la arena, etcétera, de recursos que están robadas por España y estas empresas que pertenecen a España. Es algo vergonzoso. Desde aquí también, pues, denunciamos a estas empresas que son cómplices de la ocupación y son cómplices de todo lo que estamos viviendo como pueblo y también cómplices de todo el sufrimiento del pueblo saharaui. Pero lo tenemos bien claro, como he dicho antes, que seguiremos y vamos a seguir luchando con toda nuestra fuerza para conseguir que el pueblo saharaui y que la población saharaui pueda volver a las casas. y a sus tierras libres, independiente bajo nuestra bandera y bajo nuestro país, que es la República Árabe Saharaui Democrática. Quiero tener también una cosa muy clara, que nuestro conflicto no es un conflicto humanitario. Nuestro conflicto es un conflicto político. Es necesario el apoyo político a nuestra causa y no queremos convertir nuestro conflicto de un conflicto político a un conflicto humanitario. Como saben, pues cuando llegan los niños de Vacaciones en Paz, cuando hay una caravana de ayuda humanitaria, todos los partidos salen en las fotos y nos cuentan que apoyan, digamos, a los campamentos de refugiados. Pero raíz de nuestro conflicto es que toda la población saharaui pueda vivir en paz. Todos estos niños saharauis que vienen a participar en programas de Vacaciones en Paz pueden volver a sus playas, a sus ciudades, a sus casas. Entonces, estamos ante un conflicto político, por eso es necesario esta presión. Desde aquí, agradezco al pueblo gallego y también pido a todas las organizaciones a que nos apoyen en este momento tan crítico y tan complicado para nosotros. Nos necesitamos en este momento más para denunciar a todas esas violaciones de derechos humanos pero también para apoyar a la población saharaui en esta nueva etapa que estamos viviendo. Muchísimas gracias por todo. Moitísimas grazas, Hasana. Sen máis, empézanos a chegar as primeiras preguntas e a primeira irá dirixida a ti, Hasana, e dinos si poderías afondar un pouquiño máis sobre a situación dos campos de refugiados na actualidade. La situación de los campamentos de refugiados desde que empezó la lucha armada, que todos los jóvenes, mujeres y hombres, están participando en lo que es la lucha armada. No tenemos solo un ejército de hombres, también tenemos ejército de mujeres donde participan en esta lucha tan importante. El resto de la población están ayudando en todo lo que es la ayuda logística a apoyar, digamos, a los combatientes, a las personas que están luchando en las primeras líneas, en todo lo que es las necesidades, digamos, que van a necesitar. El resto de la población están llevando una vida entre, digamos, lo posible normal. Los niños, los jóvenes, pues están estudiando, están intentando terminar sus estudios y el resto, digamos, de los ministerios están funcionando normal, pero también con una situación de alerta debido a la lucha, digamos, armada. Están, como he dicho antes, están llegando jóvenes de todos los rincones del mundo, aunque debido a la pandemia, pues hay muchos países que, digamos, que tienen el acceso, digamos, que no se puede entrar, pero la verdad los saharauis están buscando la manera que sea para llegar. Hay jóvenes que están viajando hasta Senegal, hasta Mauritania para llegar a los campamentos y estar en las primeras líneas. Y la verdad es impresionante ver a miles y miles de jóvenes dejando todo para estar en este momento tan histórico. Moitas grazas. Temos un par delas máis que están relacionadas e estas xa podes falar os dous un pouquiño sobre elas, e a primeira sería si creedes que o Estado español tomará parte activa no conflicto, se é así, de que lado sería, se sería por parte do lado saharaui, e si confiades que a comunidade internacional presione o Estado español e o Reino de Marrocos para celebrar un referéndum de autodeterminación. Non sei se queres comezar, Hasana, e despois Monse pode engadir algo ao respecto. Bueno, desde que estalló la guerra no hubo, digamos, un comentario oficial por parte del gobierno de España, solo algunos Twitter de algunos políticos citando resoluciones de Naciones Unidas, ¿no? Como intentando vender como Como es un apoyo, pero nosotros las resoluciones de Naciones Unidas lo conocemos muy bien, no hace falta compartirlos por Twitter. Y también hubo, digamos, denuncia por parte del Ministerio de Exteriores por publicar estas resoluciones de algunos ministros de este gobierno. Nosotros lo tenemos, nosotros lo tenemos muy bien claro, los saharauis. Todos los gobiernos digamos, nos han mentido, porque antes de llegar al poder siempre nos han vendido que están con el pueblo saharaui, que vamos a apoyar al pueblo saharaui, pero cuando llegan al poder, pues cambia todo. Yo lo voy a decir claramente, yo me acuerdo, creo que Mons estuvo presente conmigo, me acuerdo que estuvimos en Madrid y un ministro actual hoy en día en el gobierno, que es Pablo Iglesias, en un encuentro internacional, dijo: "Estamos con el pueblo saharaui, vamos a luchar y para que el pueblo saharaui consiga su independencia y su referéndum". Y desde que llegó al poder o al gobierno, pues todo eso se le ha olvidado. Entonces estamos viviendo también otra vez, digamos, lo que ha hecho Felipe González, lo que han hecho otros políticos españoles respecto a nuestro conflicto. Siempre nos venden que estamos con el pueblo saharaui, con la causa saharaui, pero cuando llega al poder, pues no toma, digamos, nada en el asunto. Pero bueno, nosotros lo tenemos bien claro, el derecho del pueblo saharaui lo vamos a conseguir los saharauis con nuestra lucha y lo vamos a conseguir. Y eso lo vamos a tener también en la historia y va a estar escrito en la historia que hubo muchos pueblos del Estado español que siempre han apoyado al pueblo saharaui, pero el gobierno, digamos, de España, pues siempre nos han vendido, digamos, la mentira. Eu creo que é unha evidencia, non, que a posición dos diferentes gobernos do Estado español co pobo saharaui continuamente dunha auténtica hipocresía, non? O máis puro estilo do imperialismo. Decir unha cousa e facer absolutamente a contraria, non? Eu decía antes, o autoproclamado goberno máis progresista da historia de España e resulta que non solamente que practiquen a hipocresía co pobo saharaui, sino que con unha man teóricamente din respetar a legalidade internacional, o dereito do pobo saharaui a que se realice ese referéndum de autodeterminación e resulta que ca outra o único que fan é reforzar os acordos con Marrocos e incluso armalos dun xeito realmente indecente, non? Porque incluso en este momento de pandemia, onde as necesidades dos povos en xeral pois tiña que ser a prioridade, vemos como o Estado español fixo foi agasallarlle a Marrocos con unha cantidade, como acaba de dicir Hassan, unha cantidade importante de vehículos e pechar acordos militares, non? Baixo a xustificación teórica de que Marrocos ten na súa man o tema de control dos fluxos migratorios, non? Que tamén vemos que salen sempre os medios de comunicación cada vez que hai que resolver un pouco o conflito do Sáhara se pon en primer termo, resulta que ao lado aparece sempre o problema migratorio e esa teórica ter que responder ás peticións de Marrocos para que Marrocos faga esa labor de control da migración, o cal é unha auténtica non se sostén, non? É evidente que é un xogo de malabares. Eu, sinceramente, creo que non se pode agardar absolutamente nada por parte do goberno español. Deixou moi claro en múltiples ocasións ningún tipo de compromiso real co pobo saharaui, a pesar de ter unha responsabilidade histórica evidente, non? Porque a todos os niveis sigue sendo a potencia administradora, aínda que só sea de iure, aínda que de facto non o sexa, que ten unha responsabilidade moi importante. Estuvo, a súa presenza na ONU, pudo usala e se lle demandou no Consello de Seguridade. Se lle mandou acusar esa presenza no Consello de Seguridade para mover a situación do Sáhara, non? É dicir, non fixo absolutamente nada, máis alá de facer de cómplice da situación, porque incluso o Tribunal Europeo declarou ilegais os acordos pesqueiros con Marrocos, non? Porque son acordos pesqueiros que non son de Marrocos, está acordando sobre un recurso que é do Sáhara, que é o Banco Canario Sahariano, non? E a pesar de haber unha sentenza do Tribunal Europeo, a Unión Europea se pasa por o arco do triunfo e sigue adiante con eses acordos, non? E un dos máximos defensores e dos que máis presionou para que eses acordos foran pa adiante foi o Estado español, non? É dicir, nunha sorte de política tan imperialista como a que poida exercer Francia ou Estados Unidos, así de claro. É dicir, non se pode estar con parches nin intentando disimular cal é a posición e o comportamento do Estado español a respecto do pobo saharaui, non? Porque digo para aquelas empresas que poidan estar creendo que o que estamos é cuestionando e poñendo en risco negocios que poidan ter con recursos que hai no Sahara Occidental. Evidentemente, eses negocios poden seguir, sempre cando os negocien e os acorden cos seus lexítimos propietarios, que é o pobo saharaui a través do seu lexítimo representante, como é o Fronte Polisario, non? Eu a verdade é que quero enorgullézome de que no conflicto que estaba no Guerguerat, donde a poboación estaba impedindo o paso de mercancías, que ali saíron algúns empresarios galegos dicindo que tiña razón o pobo saharaui e que esa situación había que cambiala, non? E iso creo que é a mensaxe que hai que trasladar, de que non se pode permitir a posicións imperialistas como a de Marrocos, Francia ou Estados Unidos que mercadeen cos recursos dun pobo mentre ese pobo está morrendo de fame. É dicir, pode parecer exagerado o que estou dicindo, pero é unha situación moi delicada cando é un pobo que ten todo tipo de recursos, pero son outros os que están enriquecendo con outros recursos. E eu creo que en Galiza nos sona coñecido, non? De como, sendo un país rico, resulta que as nosas riquezas sirven fundamentalmente para que outros se enriquezan e para crear emprego en outros lados, non? Entonces, co pobo saharaui e co Sáhara Occidental pasa, salvando as distancias, pasa un pouco o mesmo. Moi ben. Unha preguntiña máis, esa se nos vai rematando o tempo, e é de que países están recibindo os principais apoios neste momento? Bueno, nosotros tenemos más de 82 países que reconocen la República Árabe Saharaui Democrática, que son la mayoría, digamos, de los países son países africanos y de Latinoamérica. Y también desde que estalló, digamos, desde que Marruecos violó el alto el fuego, pues hemos recibido todo, digamos, mucho apoyo de muchos países, tanto de los 82 que reconoce la República Saharaui, como de otros países que han denunciado, digamos, la actuación la ocupante marroquí. En estos últimos meses estamos viendo que hay un apoyo de Israel y apoyo de Arabia Saudí y de Emiratos Árabes al ocupante marroquí. Y como sabemos, pues los ocupantes y los violadores se apoyan entre ellos y como estos países pues están violando, digamos, el derecho de otros países y otras naciones, pues se están apoyando en ellos, como el caso de España también. Ben, e xa a última pregunta antes de ir rematando, e isto é aberto aos dous para que podades dar a vosa opinión, e é se creedes que o rei Juan Carlos I axudou a fortalecer a posición de Marrocos ca súa boa relación ca realeza do país magrebí. Bueno, eu creo que xa o expliquei na miña primeira intervención. Precisamente, unha parte moi importante da situación do Sáhara Occidental ven precisamente dese acordo onde os heredeiros do franquismo, ou directamente o franquismo, pactou tanto co rei de Marrocos como con Estados Unidos. A cesión do Sáhara a Marrocos a cambio de que apoyaran o que era a posición da construción do juancarlismo, é dicir, desa monarquía parlamentaria establecida no Estado español e que evidentemente aquela altura tiña unha posición feble, non? E é evidente que ese recoñecemento por parte de Estados Unidos a figura de Juan Carlos I foi fundamental á hora de afortalar, asentarse e que outros estados tamén fixeran o recoñecemento da mesma, non? Eso foi o inicio, que logo non fixo máis que afortalarse, porque parello tamén con ese recoñecemento iba o recoñecemento de determinados dereitos e acordos económicos favorables a Marrocos, non? Porque unha parte desa estrategia era o fortalecemento da monarquía española e, polo tanto, a transición e o réxime do 78, pero, por outro lado, tamén unha posición de Marrocos como un fortísimo aliado de Estados Unidos e, polo tanto, do imperialismo do que o Estado español forma parte, non? E unha peza estratégica dentro do mundo árabe. Acaba de decir Hassana que non é casual que o apoio de Israel, de Arabia Saudí e demais a Marrocos, evidentemente xoga en esa cuestión de posición xeoestratégica do Sáhara Occidental. Por eso tamén a dificultade de resolver o problema. E insisto no que decía Hassana, non estamos diante dun problema de humanitaria ou de dereitos humanos, que sí, pero é unha situación derivada dunha falta de recoñecemento de dereitos políticos, porque o imperialismo, igual que actuaron en outras partes, interésalle manter esa situación para os seus intereses, saltándose por encima o dereito dos povos, en este caso do povo saharaui, a súa soberanía e a seu dereito de vivir no seu territorio e dos seus recursos, non? E é evidente que temos probas máis que de abondo de como actúa o imperialismo. E é evidente que, desde o meu punto de vista, un dos enemigos máis importantes que ten a causa do povo saharaui é precisamente ese muro de silencio, non? Ese descoñecemento realmente do que pasa e que cuestións que están pasando fundamentalmente nos territorios ocupados son dunha gravedade a respecto de vulneración de dereitos humanos que, si pasara en calquer outra parte do mundo que ao imperialismo lle interesara, e non vou poñer nomes, pero todos estamos pensando, temos na cabeza de que podo estar falando, abrirían os medios de comunicación, sería titular todos os días, non? Esa vulneración de dereitos humanos, ese estar masacrando a mozos e a mozas e a poboación nos territorios ocupados, que non se permita que entren delegacións internacionais ni xornalistas a verificar que é o que está pasando nos territorios ocupados, eso non se permitiría en ningunha outra parte do mundo. Sin embargo, non solamente se permite, sino que se oculta que esa é a situación, porque o maior aliado de Marrocos é non ter testemunhas do que está facendo, non ter testemunhas do que está facendo nos territorios ocupados e incluso o que decía antes, ese muro, é dicir, todo a súa actuación a respecto desa ocupación ilexítima e do expolio que está facendo dos recursos e da situación, porque teríamos que ter moito máis tempo a falar da situación dos presos, falar, en resumen, dunha actuación totalmente despótica con un pobo e que está sendo totalmente permitida, consentida pola comunidade internacional en xeral, pero no que nos atañe por un Estado español que se presume de democrático e que, insisto, en este momento parece ser que temos no goberno do Estado ao goberno máis progresista, non? Pero a progresía non se predica, sino que se practica. E, evidentemente, practícase cando hai cuestións como a da que estamos falando, non? Hassana, non sei se queres engadir algo. Lo que son los monarcas en este mundo que estamos viviendo, que claro que apoyen entre ellos, ¿no? Porque también en estos últimos, o desde siempre también que muchos pueblos y muchas personas están luchando para que nunca existan estas monarcas en este mundo y lo vamos a conseguir. Entonces, claro que los monarcas de España pues apoyan la postura de Marruecos y de eso lo vemos en cada año, pues el viaje que realiza la monarquía española a Marruecos a visitar al dictador Mohammed y también pues a todos los dictadores de todos los reyes que han pasado por la historia de Marruecos. Entonces, eso por un lado, también quiero decir que Aunque, digamos, en este momento que estamos viviendo un bloqueo informativo, ¿no? Un silencio informativo, el pueblo saharaui está llevando también una campaña contra este bloqueo informativo y desde aquí a todos los gallegos y gallegas que nos intentan, digamos, buscar estos medios saharauis para que sepan lo que está pasando día a día en los territorios ocupados y nuestro conflicto. Y también desde aquí, pues, apoyo a todos los ciudadanos de Galicia, pues a la hora de comprar los productos tienen que, digamos, tienen el derecho de saber de dónde vienen estos productos y saber que muchos productos que están en Galicia y en el resto del Estado español, pues son productos llenos de sangre y de dolor del pueblo saharaui. Entonces yo creo que tenemos que apoyar entre nosotros y no comprar esos productos, porque con la compra de esos productos apoyamos a que Marruecos compra más material y más armamentos que utiliza contra la población saharaui civil y con eso, pues, podemos ayudarnos entre nosotros. No quiero añadir nada más, solo quiero agradecerlos, la verdad, con todo vuestro apoyo, a Monse, a Galicia Sempre, a Galicia Nova, a todos los gallegos y gallegas. He tenido la suerte, la gran suerte de vivir durante años y tiempo en Galicia y vi también, pues, ahí el compromiso con nuestra causa y la solidaridad que estoy seguro, segurísimo, y el pueblo saharaui estamos seguros que esta solidaridad no cambiará y seguirá con nuestro lado y con nuestro conflicto, porque tenemos bien claro que el pueblo gallego y también, pues, Galicia Nova, Galicia Sempre, el BNG, que seguirá apoyándonos, sea que sea, digamos, y estemos donde estemos, pues seguirá apoyando nuestra causa. Desde aquí, pues, un saludo a toda la población gallega y esperemos pronto que pronto, pues, podamos vivir libremente en nuestro territorio como pueblos, como naciones. Bueno, moitísimas grazas, Hasana, moitísimas grazas, Monse, xa non temos tempo para máis, foi un placer escoitarvos e ademais arroxar un pouquiño de luz, non? E información polo que falabades antes, non? Da desinformación que fan intencionalmente os medios de comunicación a respecto disto. Moitísimas grazas, nada máis. Moitas grazas a todas as persoas que nos viron dende as súas casas. Grazas. Hasta logo.